Bueno, boas tardes. Vamos dar comezo ás sextas xornadas sobre o Entroido de Galiza. Como vedes, xa é unha institución, un referente no tema da divulgación desta nosa festa ritual máis importante do ano. Este ano tamén temos un ciclo moi interesante. Eu creo que máis marcado que outros anos, no sentido de que esta primeira xornada temos a tres investigadores deste fenómeno cultural que é o Entroido, que van falar desde a súa perspectiva, e mañán daremos voz a tres das persoas que se encargan de manter vivo os diferentes entroidos tradicionais na nosa terra, non? Así que tenemos a visión dos que investigan e tamén a visión, o sentimento, a opinión dos que o executan, o exercen e o ofician. Eu, antes de darlle paso a Daniel González e de presentalo e de agradecerlle que este aquí con nós, quero tamén agradecer ao Concello de Pontevedra, que un ano máis, e como todos estes anos, dende a Consellería de Festas, colabora nesta actividade cultural, e unha axuda necesaria non só a nivel de poder cubrir os custos, sino tamén de logística e de infraestructura para poder levar a cabo este programa de actividades. E xa que estamos no tempo do Entroido, podría decir, digo que estamos no tempo do Entroido porque como choveu, pois tivemos que apartar a Semana Santa, correla un pouco máis pa diante, porque en Pontevedra esta fin de semana vanse celebrar os actos do Entroido ou do Carnaval Urbano, se queredes, que non se puderon celebrar durante as datas propias, se que hai unhas datas propias así estipuladas, porque sabemos que xa dende o Nadal a xente empeza a correr o Entroido. E quería facer unha reflexión, porque sei que neste tempo especial está permitido, non vou ter ningún tipo de problema, porque tampouco estou facendo en Twitter, nin en Facebook, nin vou cantar un rap, sobre os perigos que está correndo hoxendía o Entroido. Perigos que xa temos comentado outras veces dende o punto de vista da turistificación e da transformación do rito en espectáculo e en representación, pero sobre todo nos últimos anos os perigos derivados dos atentados constantes contra o patrimonio inmaterial que estamos sufrindo na forma das intentos de prohibición dos ritos parodísticos e satíricos dentro do Entroido, que é unha parte fundamental e esencial do Entroido. O ano pasado foi o tema do cartel da Coruña, este ano non sei que pasou tamén co pregón en Santiago, porque nin sequera non lín o pregón, nin o escoitei, dame igual o que diga. O importante é que isto non é un debate sobre a liberdade de expresión, sino que é un debate sobre se atentamos ou non contra o noso patrimonio cultural. O Entroido é patrimonio inmaterial, está protegido polas leis, está protegido pola Lei de Patrimonio Cultural de Galicia, está protegido pola Constitución, polo Estatuto de Autonomía, e as autoridades teñen que velar pola conservación, transmisión e revalorización do noso patrimonio inmaterial. Se o Entroido é patrimonio inmaterial e a sátira, a mofa e os ritos parodísticos son parte esencial do Entroido, cando se atenta contra esos ritos, estás atentando contra o patrimonio inmaterial. E eu creo que ese é o enfoque, ou nós, dende a Asociación Antropolóxica Galega, creemos que ese é o enfoque que se debe dar e o que hai que exigir que as autoridades actúen contra aqueles que atentan contra o patrimonio cultural, porque non debemos olvidar a importancia do contexto. Podemos debatir sobre a libertad de expresión, o que se pode decir, o que non se pode decir en calquer tempo, pero o tempo de Entroido é un tempo especial. Igual que se eu saco aquí unha becerra e empezo a torturala con unha espada, estou cometendo un delito de maltrato animal. Se o fago no contexto dunha corrida de touros e vestido con traxe de luces, non estou cometendo un delito e, ademais, según as leis actuais, é patrimonio cultural.
Pois son todo o mesmo. O que se diga no tempo de entroido está permitido porque é unha normatividade diferente. Fora do entroido, pois que discutan o que queran. Se non o decía reventaba, e agora vamos a dar paso aos poñentes de hoxe. A primeira conferencia é a cargo de David González, que ven falar do entroido Brandaliz. Vamos ver primeiro un documental que fixo do ano 77, o sea, máis alá xa do valor que tiña a realización audiovisual. Eu creo que hoxe en día ainda ten máis valor polo valor testimonial e de recollida e o valor etnográfico por ser unha grabación xa de hai 30 e pico anos. Daniel González traballou no sector da banca, pero unha persona con unha gran vida e dinamismo cultural. Colaborou no El Correo Gallego, A Nosa Terra, A Voz de Galicia, Faro de Vigo. Colaborou en emisoras de radio, Radio Lalín, Radio Pontevedra, Radio Nacional de España, Radio Noroeste. Ten participado en numerosos programas da TVG. Foi correspondente ao Museo de Pontevedra, membro do Padroado Cultural de Lalín. Ademais, traballou como director e guionista no Grupo Deza Cinema Galego, participando en numerosas películas: Campo Galego, Fiadeiras de Zobra, Lorita, Lalín, Cantigas de Migración, Santuario do Faro, moitas delas premiadas. No 2008 tivo o Premio Nacional de Periodismo Álvaro Cunqueiro. No 2015 recibiu a distinción de Lalinense do ano 2015 e tamén ten recibido outras distincións como a Folla de Carballo na modalidade de ouro que otorga o Concello de Lalín a aquelas persoas que traballaron a prol da divulgación e investigación do patrimonio comarcal. Ten numerosos ensaios, tanto en galego como en castelán, e ademais tamén ten participado en obras colectivas. Entón, bueno, vamos a dar paso, no momento que ti nos digas, poñemos o audiovisual. Sí, boa tarde. Estaba me dando a impresión de que viñamos a falar de min e cando realmente o que vimos é a falar do entroido. Bueno, pero hai que presentar a educación. Eu veño, boas tardes, xa o dixen, pareceme, veño aquí encantado, non a dar unha conferencia, senón a xustificar un pouco esta película. O sea, técnicamente, xa veredes, deixa bastante que desear. Foi feita no ano 77 con uns medios moi cativos, nunha produtora casi familiar que tiñamos nós. Fixemos unha docena de películas, 5 ou 6 documentais. Un deles era este entroido en Brandaliz que xa pasou a historia, porque xa non se celebra. Naquele ano fixeron os veciños de Brandaliz o entroido, un alto de generales, unha guerra no entroido, se considerar, despois de moitos anos sin facela, dende a guerra civil, dende os anos anteriores. Entón, aquele ano fixeronla e avisáronnos, porque nós estamos así un pouco para todo. Digo nós porque, tras a miña casa sempre, o diante incluso, hai moitos colaboradores, axudantes, informantes, e mesmo tiven a sorte de ter a meu pai, que era o mellor axudante que puiden ter, porque xa non está. Entón, estivemos ali facendo unha película en Super 8, que era o formato, pois, dentro do que cabe, asequible, porque os outros eran prohibitivos naquele tempo, e máis ainda para un cine galego que casi non existía. Entón, fixemos a película esa, e aproveitei tamén para fazer un reportaxe no Correo Galego, no que era correspondente e máis colaborador. A película foi feita nese formato, copiouse posteriormente en vídeo, entón perdeu moito xa. Ainda por riba, encima do lombo, tiña un montón de pases e foise estragando pouco a pouco, entón veredes que a calidade é bastante ruín. Por iso estou aquí, para xustificarla un pouco, para dicirvos que, bueno, se falta algún detalle, pois podemos comentarlo despois, e se estivera ben case me aforraba de ver, porque xa vendo a película xa vos percatarías de que como era un entroido en Brandaliz, digo era porque xa non se celebra. Ali na zona nosa de Lalín, celébrase aínda na comarca de Deza, o de Merza, destas características, o de Lamela, esta non se celebrou, porque morreu, pois é un dos problemas que ten case sempre, que está encima dunha persona ou dun colectivo, celébrase o de Bandeira, e o de Salgueiros, que con algunhas innovacións, por exemplo, iban metendo cousas, ahora xa mesmo teñen unha novillada, o sea, soltan unha becerra ao final, o sea, vanse adaptando aos tempos, non sei se iso será moi atinado, empezan co xerais e acaban con unha novillada. Bueno, son as cousas que pasan. Vamos ver o documental,
E logo, bueno, dicir iso, que foi pasado sucesivamente por moitos lugares e agora mesmo está colgado xa na rede. Fixemos un depósito con todas as películas no Agadic, que é unha axencia que garda todo este material e publico en internet, dependente da Xunta, do Ministerio da Consellería de Cultura, e aí está a disposición esta e algunhas máis. Faltan ainda por copiar, non sei, media docena delas, de diversos contidos. Hai documentais, hai argumentos, e esta é unha delas, xa sin outro preámbulo vade a ver, pero realmente, bueno, está entre o aficionado, iba a dicir yo, con máis interés, con máis cariño, con máis que medios, vades a ver o resultado, a ver se vos parece medianamente bo. Vamos. Pois dámoslle para adiante, despois podedes falar e preguntar. A ver. Si non escoitades ben, avisade para subir o volumen. Nun outeiro xúntanse xentes de toda Galiza para asistir á mascarada. Cando xa o recinto está cheo de público, fai a súa entrada a banda de música, que os paisanos coñecen pola rumba. Logo, fai nun coro ou parranda composto por veciños que entreteñen ao público na mentras que non chega a comparsa. Nas proximidades do recinto prepáranse os xenerales. Montan todos da cabalo vestindo roupas militares de moitos cores. Cada xeral representa un país e xúntanse para arronxar asuntos de importanza. Ao fronte diste improvisado exército vai o correo. Chegan todos logo ao recinto onde vai ter lugar a xunta e un centinela sai ao paso. Na entrada haberán de enfrentarse o reo e o centinela, cada un estes feitos. ¿Cuáles son tus pretensiones y las de esta comitiva? De correo con misión muy especial, reunir a esta comitiva en territorio neutral. Estos hidalgos señores que tú ves a mis espaldas, ya defender su patria, la noble nación de España. El que dicha asamblea, señores, aquí podáis realizar, me está en mis manos correo el poderla autorizar. Mas si la corte es urgente, daré falta al general, de verdad los autorice como es de desear. Date prisa, centinela, y ruega a tu general que tenga bien de aceptar, puesto que de lo contrario tendríamos que seguir buscando otra nación donde podernos reunir. Por fin fan a entrada no recinto para escomenzar cos seus problemas. Abórdanse nesta conversa entre xenerales temas actuales como son o terrorismo. A representar a Francia me envía su presidente, Giscard d'Estaing, que se encuentra en gira por el oriente. En Francia no hay dictadura
cuestiones debatimos. Pero al igual que en Italia nos invade el terrorismo. Y no solo es Italia, son muchos los que en Europa padecen las consecuencias de los actos que cometen quienes no tienen conciencia. Secuestro, asesinato, asaltos a mano armada. Día a día se agiganta esta ola desatada. Debemos tomar medidas que olvidar toda clemencia con todos los terroristas que impiden la convivencia. Nuestro lema debe ser el de la guerra inclemente contra toda la barbarie que impide a los europeos vivir pacíficamente. Vivir pacíficamente es lo que desea España, pero alcanzarlo actualmente parece una enorme hazaña. Más que nos acobardamos ante la ola sangrienta de crímenes tan violentos con los que el país se enfrenta. Secuestros y asesinatos sin motivo ni razón. Concentrar en el pueblo una enorme confusión. Pueblo español que me mira y que me presta atención. Yo os pido en este día con mi mayor vehemencia que no existan para ellos ni el perdón ni la clemencia. Españoles no han de ser, pues no los hay tan cobardes. Ni serán seres humanos si no es muy latina. Quienes así impunemente a sangre fría asesinan. Pueblo español que me escucha y que me presta atención, yo os pido en este día con mi mayor vehemencia que no exista para ellos ni el perdón ni la clemencia. Su intención es tan ruin, tan cobarde y tan rastrera. Buscan atemorizar al pueblo y a España entera. Esto no lo lograrán si estamos siempre de acuerdo, manteniéndonos unidos tal como quiere el gobierno. Ese gobierno español que ya todo el mundo aspira, que dirige con acierto, pese a todos estos males. Que ese jefe formidable, Adolfo Suárez González, vaya entonces para él y para el rey don Juan Carlos. Nuestro reconocimiento, gratitud y admiración, diciendo con toda voz y con toda la emoción: ¡vivan estos los pilares que gobiernan la nación! Despois da conversa entre generales, comeza o diálogo dos vellos. E isto non volveremos a facer porque xa sabemos que estuvo moi mal. E o pior que pudemos facer foi collera dentro dun curral. Pois a vos invitamos, tratástelo como un rapaz. Que cando poñestes a cenar, fixaste de creer que comía carne de feinar. E esas paradas eu moi ben popular ver. Eu tuve que pagar 1.500 pesetas por unha prova de punés. Ese estuvo chocando por cima esa rapaza. E despois dicía comigo que non tivese máis remedio que a pagala. O deixemos os raspeiros que así andan os ursais. Os problemas da parroquia e os dos contornos. Pois ese puncho eu, pero non tuve que che facer. O ver as contas mal paradas, non houve máis remedio que correr. Disparar, amigos, ficaron, que se caen carraleces. Nos quixeron comprar, pero non se quiso vender. Non se quiso vender, e se vende por canto a. Pero vai outro
Dimpois da conversa dos vellos, a parranda bota unha cantiga. Remata así este festexo en Brandariz, parroquia que, a pesares das continuas manifestacións modernas, non esquence estes costumes en xebres que todos debemos coidar. Xa vedes que deixa bastante que desear o sonido, a imaxe, pero bueno, é un documento daquel tempo, trouxeron aquí coa mellor voluntade, teño que dicir, e parece que non é o mellor en absoluto do que fixemos, hai nos bastante mellores outros documentais, porque facer unha película dunha obra de teatro, ou dun concerto, ou dun alto de xerais, é certamente complicado. Faise moito mellor de outros temas, como temos feito do Santuario do Faro, do Corpiño, das Tecederías de Zobra, do Campo Galego. Fixemos outros documentais que prestábanse moito máis que isto. Rodar unha representación como este é certamente complicado, cos medios que tiñamos entón máis ainda. Eu vexo aquí, e case vos teño que agradecer a paciencia que tivestes para ollalo, porque ainda se me fai así un pouco de, bueno, o ver o hemos feito mellor, se nos paráramos algo. Pero isto estaba pensado máis que nada en poñerlo despois ali aos protagonistas. Eso sí que o agradeceron moito. Incluso deixamos unha copia que habíamos feito, a única que se fixo. Deixamos de ali, non sei que sería dela, porque todos aqueles, estes altos de xerais, todas estas manifestacións, corren o risco de que a zona nosa está se despoboando, está quedándose xente, entón, de alguna maneira, incluso os promotores desto e xente maior, acaban seles e acabas a festa. Eso hai que, cada vez notámoslo máis. Ali desapareceron o de Toirí, levan 7 ou 8 entroidos que desapareceron totalmente. E novo non se arma ningún. Mantéñense aqueles, a veces repiten protagonistas nun lado e noutro, axudanse uns aos outros para ir temperando isto do entroido. Non sei se alguén quere preguntar algo, se queredes. Sí, non lle dar a palabra. Bueno, en todo caso, independientemente de unha cuestión ou outra, de calidade, da dificultade de gravar un acto deste tipo, e máis con 80 cabalo, o tema do sonido daquela época é moi complicado. O valor documental e antropolóxico deste documento é incalculable. Están falando dun documento de 40 anos que recolle como era un entroido que desapareceu. Incluso con esas circunstancias que podemos comentar relacionadas coa situación política da época e o que se podía, o que non se podía, esas alabanzas que lle fan os xenerais o goberno, non? É moi interesante. Chama a atención os vellos fan tamén un asalto, falan entre eles. Eu isto nunca vi, non sei se é propio de aquí de Brandariz, que se facía por aquí, seguiuse facendo, perdeuse, porque eu non o tiña visto. Nesa zona dai si o fan. Eu, claro, falo sempre da zona do Ulla, pero a parte correspondente á provincia de Pontevedra, o sea, a comarca de Deza. Porque para lá, o que moito abarca, pouco apreta, e certamente, só pareceme que foi unha vez un ateo. Eu vexo os que están por na banda da provincia de Pontevedra, e si, ainda se siguen mantendo o dos vellos. Os vellos abordan, en galego ademais, a problemática local, o sea, o veciñal, como moito municipal. E siguen habendo, cada un destes entroidos ten as súas particularidades, pero o dos vellos, sí, os vellos. O sermón tamén se ven 2 ou 3. O sea, hai algunhas cuestións que son comuns a todos eles. Unhas mulleres que iban como madamas, que levaban uns collares e uns sombreiros que aparecen nun plano. Eso era parte de un conxunto que facían, que cantaban, e chamalle rumba, no outro lado, o sea, cada un sitio teña a súa denominación, e tamén se mantén. Outro día estuve concretamente no de Salgueiros, e tamén hai unha, ali non lle chaman rumba, unha comparsa, pero tamén obedece o mismo, preparan unha cantiga con bastante picante, cantan todos estes
aluvios que levan pois son propios para chamar un pouco a atención, resaltan un pouco. É outra cousa común que hai ali nos entroidos desta zona do Ulla, da parte de Deza. Sí, con referencia aos vellos, que si me lembro que, por exemplo, en Merza ainda o seguen facendo, se non equivoco, tamén Vila de Cruz, digo ben Merza, non? Porque sempre me confundo Merza con Merza, ainda o fan. E sei que había uns anos que aí vemos que eles van en riba duns burros, os vellos, e que un ano tiveran falta de burros, entón só había un, entón cada vez tiña que subirse un vello a ese burro e lanzar o seu sermón contra supostamente o outro que tiña que baixar e subir o outro e lanzar tamén a súa réplica. Pero despois tamén quería facer unha pregunta, porque Rafa non comentou a parte deste entroido do Tandariz, o artigo que escribiu sobre Sandre Cristimil, non? E para ver sobre todo iso, se hai diferenzas, se hai algo a destacar nese outro entroido, tamén que... Sí, bueno, teño que aclarar, non fará falta que eu diga que eu sou máis de escribir e de facer cousas que de falar, creo que se nota máis. Eu escribí unha cousa tamén, non é moito da piñata do Alto de Xerais que se facía en San de Cristimil, unhas parroquias de Lalín tamén. E ali tamén se perdeu, no ano 30 e tantos tamén se perdeu. Co gallo da guerra do 36, pois, perderonse moitos, o de Botos, o de Ingresán de Cristimil, e tamén tratamos de xuntar algún material para que os veciños dali, a petición deles, pois, foron aportando cousas. Era un alto tamén moi curioso. Precisamente a primeira referencia que tuve dese alto, aparte de traballar algún dos meus antepasados, foi por Pintor Laxeiro. Pintor Laxeiro tamén concurría, participou en algún deles, incluso no de Botos fixo de xeral en algunha ocasión, contaba el. Fóronse, como digo, fóronse perdendo. Eu normalmente recollo estas cousas porque, bueno, non é un troido solo no que un anda, unha serie de temas de patrimonio, de arte, de monumentos, de folclore, damos algo a todo. Entón, cando se abarca tanto, non se pode afondar moito, que é o que me está a pasar con este caso concreto do entroido. Pero sí, en os que hai ali, teño constancia de todos, fomos recollendo así por riba todas as características deles e fomoslo publicando, porque parte do asunto para que a xente ao mesmo tempo manteña ese interés e manteña esa tradición, pois é tamén divulgalo, darlle certo eco na prensa, nas radios e a veces nas televisións. Entón, nese labor no que andamos vamos a ver se procuramos que se manteña polo menos esa media docena de entroidos que ainda se celebran por ali. É dicir tamén que en Lalín, curiosamente, está collendo moito pulo o entroido, pero non nunha celebración de Alto de Xerais, senón pois con unha asociación cultural que ali empezou desde fai uns anos, armou incluso unhas máscaras propias inspiradas nas máscaras de Laxeiro, dos cadros do entroido, que chaman os cacharelos, precisamente no barrio que chaman tamén a cacharela, que ven a ser pois un lume, unha llamarada. Ese barrio está, nos últimos 10 anos, está tendo, preparan as coplas do entroido, ten o Santo Torrisco, que levan en procesión polos bares todos da vila, ten o seu enterro, o sea, queima e enterro do entroido. O sea, aí quizás é un dos poucos sitios onde está medrando o interese e máis a celebración do entroido. Nosotros, pois, esmorece un pouco con a excepción esta dos que vemos aí na Ulla, que ahora están, pois, todos programados dentro dunha especie de asociación que traballa todos eses entroidos do Ulla, eu penso que con atino, programos ben, dá axudas, e de augurar que todos eles, non sei o conto deste de Brandariz, pois se manteñan polo menos os que hai. Preguntas, que querades, dúbidas, algo que comentar? Vou facer un comentario ao respecto de decías. Creo que comentaste un tema moi importante que é un dos grandes problemas que están tendo moitos dos entroidos tradicionais, sobre todo na zona interior do país, e o despoboamento e a pérdida da xuventude, que moitas veces eran os responsables de facer determinadas
partes do entroido, non? Porque, ainda que hoxe en día as máscaras non hai distinción nin de idade, nin de sexo, nin de estado civil. Antes estaba moito máis estructurado, e o que está acontecendo nestas aldeas, que desaparece a xente nova, só queda a xente bella, ou o que está pasando no interior, en Ourense, en moitos sitios, está pondo en peligro realmente a pervivencia de moitas destes entroidos. En paralelo, o que comentas das cacharelas, non? Está se producindo un fenómeno de creación de novas máscaras e novos entroidos, que a mí me parece ben, porque forma parte tamén das dinámicas do que é o entroido, non? E da capacidade creativa da xente. A pena que moitas veces creamos cousas e non sabemos que na propia aldea ou na propia parroquia ao lado había un entroido tradicional que se está perdendo e non temos a capacidade incluso de recuperalo, non? Entón, estánse producindo esos fenómenos, perdendo entroidos tradicionais, creando novos e a veces no mesmo sitio. E tamén é certo que se están recuperando en moitos outros lugares, non? Porque parece que agora o entroido está de moda e está ben, claro. Está de moda, polo menos que xa se empeza a quitar ese foco sobre ese construto artificial que fixeron dende unha perspectiva únicamente comercial dese triángulo máxico, que a mí non me gusta nada porque excluye aos que están fora do triángulo. Parece que só existe o triángulo máxico e, curiosamente, o triángulo máxico é unha mínima parte de toda a riqueza que é o entroido. Comentario? Sí. Eu queria preguntar por a orixe, se ten constatado xa a orixe deste tipo de entroido e se hai algún tipo de documento que faga referencia a ele antigo, é dicir, non na actualidade ou cal é o, se hai algún documento, pois... Bueno, eu vou dicir que nos que eu vin, no caso do de Gresán de Cristimil, que é un alto bastante antigo, arrincan casi todos a primeiros do século XX. Non topei de momento, nos que eu vexo de Ligazona, antecedentes, que haxa de antes. Din, algúns, que pode ser unha recreación, pois un pouco, supoño que vos xa tedes analizado o asunto, das guerras carlistas, por os traxes, por todo este, no caso de Xerais. Outros de se cara da guerra de independencia, que fixeran, o sea, que no tres de aí. Eu, os que vin ali, as referencias máis bellas que teño, tanto nas celebracións dos saltos de Xerais e do entroido en sí, de primeiros do século XX. O que sí vin aí nunha ocasión, no caso do de Cristimil, é o asunto da piñata. O sea, a piñata sí que parece que veu de fora, non sei se das Canarias ou de Sudamérica, porque da piñata, sí, a celebración en domingo de piñata, ese sí que me parece unha cousa que veu para aquí de novo e veu de fora. O entroido, supoño que aquí a celebración do Xerais empeza, como decimos, no ano primeiro do século XX, e antes, pois, seguramente había celebración de entroido que ves os terrenos malversados en Galicia, pois, cambiando con traxes, con farrapos vellos, e por aí iso supoño que é tan antigo como se cara o home. Pero deste salto, destas celebracións, das mascaradas, eu ali non din atopado antecedentes que nos leven máis ao lado dos primeiros anos do século XX. Mais preguntas? Cuestións? Aquí hai xente que está moi metida no entroido e seguro que ten alguna curiosidade ou non ten alguna curiosidade, non sei. O vídeo está grabado no 77, está editado tamén para esta época ou foi editado posteriormente? O sea, o audio que está detrás? Non, fíxose todo no mesmo ano. Nos naquelas, como digo, fixemos entre anos 77 e 82, despois matounos o vídeo, hai que dicirlo así. Estábamos facendo películas en Super 8, que era un formato que se prestaba bastante ben, non era caro, facías cousas bastante ben, a pantalla como esta enchía, con moi bo color e con bastante bo son. Pero veo o vídeo, xa pasa un pouco, o que ti queres fotógrafo ahora, tamén cos teléfonos, tamén xa todo o mundo fai fotos, xa se terminarán por arruinar os fotógrafos, os que se dedican un pouco a isto, que terán que ser verdadeiros artistas para plasmar o seu traballo. Nos chegou un momento en que xa nos víamos incapaces de superarnos nese formato de Super 8,
Algúns diron o paso, recordo Chano Piñeiro, falara connosco por mor de ver de crear unha produtora para facer as películas. El segueu, no seu concreto tiña outras ocupacións xa. Como digo, fixemos as películas, facíamolas casi en bruto, o sea, non se perdía un milímetro de película, o sea, o que se facía, montábase. Non te podías permitir gastar. A veces incluso algunhas que fixemos con actores, dabas o caso de que os actores pedíannos encarecidamente repetir. Non sei, home, isto había que repetilo, porque, bueno, ainda que eran actores aficionados, que nos axudaban nas películas de argumento, non nos documentais, pedían eles mesmos, parecíalles que o podían facer mellor, e era verdad, pero non podíamos soportar o costo de... Entón, a película tal cual se rodaba, con moi lixeros tal, así se espetaba. Xa se ve, senón a veces habría que recortala un pouco, algúns diálogos tampouco podía seleccionar, rodabas o que salía. Aquí, en concreto, no caso dos Xerais, aí sabías que aí o terrorismo, ademais, era todo arrimando para a mesma sardiña. Os diálogos non eran seguramente os mellores, se podíamos seleccionar, ter incluso guión diante, e rodar nos momentos tal, pero todo non o podíamos rodar. Rodamos uns anacos a ver que caía aí. E incluso noutros casos víaste na necesidade de que non salía ben o sonido, como o caso da música, e poñer unha música que, cara, non tiña moito que ver con eso. Era todo tan artesano, era todo tan... Era, iba a dicir antes, casi entre o cine sin e o cine comercial, estábamos aí a camiño. Pero fixemos cousas bastante dignas. Non é esta mellor. Eso non me gustaría que se nos xulgara por isto. Xa digo, sirve para ver un pouco como era a montaxe desa, que además eso pasou a historia. Ali na zona pode ter máis interés que ha traído por aquí. A min gustaría, tamén agora me gustaría, que igual que pasou con os actores, ter unha segunda oportunidade de facelo e faría mellor, pero é o que hai. Unha última cousa. Facíase por aquelas tamén o peditorio pola aldea, iban os xenerais dando os vivas de casa en casa e tomando algo e tal. Si, facíase fais, os xerais iban polos lugarciños polos lugares da parroquia, iban dando vivas á xente, vivas eran pedindo de alguma maneira, ou se ensalzando por ali os veciños, para irlle sacando a súa axuda para a celebración do festexo, porque, bueno, os traxes son caros, os casos dos xerais, as músicas a veces hai que contratalas, que non son propios dali, senón que a veces hai que ter unha banda de música de fora, o sea, todo costa, e non creo, vamos, todo supoño que se non lle dá perda pouco menos, o sea, se xuntan para un xantar ou para unha merenda xa me parece moito, o sea, ahora mesmo síguese facendo da mesma maneira. Logo rifan ali algo, un sorteo, clásico sorteo tamén, e gracias a iso van vivindo. Pareceme que na zona do Ulla tamén teñen algunha achega medio oficial dos concellos e tal, porque, bueno, é unha actividade que dá certo renome, atrae algún turismo, aunque eu, polo que levo visto nos dali, é xente de cercanías, xente de lonxe, mirán a ese triángulo máxico que comentábamos antes, como teño ido algunha vez, pero os de ali, o radio de afluencia é relativamente cativo. Son as parroquias lindeiras, e uns aos outros, agora é xente moi animada, a participación está moi ben, vamos, eu fun este ano a 2, en concreto no de Salgueiros, alégrame ben abrido, porque me fartei de rir, o sea, a verdade é esa. Sobraba yo mellor a tourada esta do final, pero hasta, eu creo que pasou tamén a Becerra como a eles, porque os tipos andaban a correr, e a Becerra non a cansaron siquiera, cando tal, meterona na furgoneta, marcharon con ela, e non vi que ni fora nin estresada, e certamente a xente agardou hasta a última, era case noitiña, e agardou pola Becerra, que xa tiña antecedentes, nos últimos 5 ou 6 anos xa meteran no programa que o término da celebración da mascarada era Becerra. Ahora espabilades. Bueno, non ten moito que ver con Entroido, pero con respecto ao documento. O documento é fantástico, para si quixeran, para nós quixéramos en moitos sitios ter documentos que xa son 40 anos e que aquilo había que facer durante 20-30 anos que nunca se fixo, e agora mesmo non ten información, que hai unha información valiosísima. Pero a pregunta é sobre o documento na actualidade, é dicir, ao mellor é unha tontería o que estou dicindo, non sei se vos plantexastes
volver a traballar o propio documento. Claro, estou pensando son 40 anos, as persoas que son xerais e vellos no vídeo, hai moitas posibilidades de que ainda estean vivos, sean maiores, pero, bueno, ainda non moita idade moi avanzada. Non sei se vos plantexastes empregar o documento como estimulación de memoria, como recolleita etnográfica, e que pensastes como estimulación de algún tipo de recuperación festiva. Digo coas persoas, incluso na parroquia, facer algún traballo de dinamización, de estimulación con eles. Hombre, nesta parroquia non hai moita colaboración xa, porque os que traballaban aquí, os máis deles, non sei, estarán bajo tierra, como din por aí. O sea, morreron, desapareceron. O rural na nosa zona, ademais, vamos, é desolador o panorama. Entón, xa é complicado xuntalo, sería complicado... O sea, non hai futuro para este entroido, no caso do de Brandariz. Nos, no traballo, estas películas todas, os documentais, a veces, aconteceu xa con algunha xente nos pide imaxes para metelas noutros argumentos, noutros documentos máis ou menos actuales, e traballan no caso da elaboración do liño, das tecedeiras do liño, o caso non hai moito de un outro documental que fixeron da Feira do Pocido, de feiras que nos habíamos feito, da Golada e tal, porque, bueno, certo que en aquela época estivemos nun montón de, en moitos lugares da comarca, porque o noso ámbito é a comarca. Recollemos feiras, tradicións, rituais, e non só o Corpiño, por exemplo, que é un dos máis sonados ali, senón outros pequenos santuarios que había, tradicións e costumes que había, de refregar o lombo, as costas na penela da Santa Isabel, e ali ves un montón de xente, que hoxe, hai algún, pero daquela sí, a xente, ou ir a unha fonte santa... En Silleda, viste, en Penadal. Ou ir a fonte da Virxe, a lavarse, levar os meniños, e todo eso, todo perdeuse. Este ano estuve na Virxe da Fonte, en Chapa, e ali non asomou ninguén, nin para coller agua, siquera. Si, van a capilla ofrecidos, dan esmolas, prenden cirios, pagan misas, pero que o culto a auga, por chamar de alguma maneira, non, xa non vai ninguén. Entón, son moitas tradicións que se perderon, o San Pedro de Castro de Cabras, que levaban os caldelos e metían unha chave. Nos ainda filmamos eso. Unha chave quente, case ao roxo, para quitarlle a rabia ao can. O can ainda se pillaba rabioso, claro. Todas esas cousas deixámonos reflectidas nas feiras. As feiras dos 70 eran unhas feiras concurridísimas. Ahora son os mercadillos de farrapos, de roupa, non anima a tirar unhas fotos siquiera. E daquelas, xa o ambiente, a xente mesmo, ves a xente daquelas, e, bueno, xa as características da roupa, da fala, de todo, era distinto. Ahora somos todos moito máis uniformes, incluso na fala tamén, e non digamos xa na vestimenta, hoxe non sabes onde estás pola vestimenta, e antes sabíalo, O sea, éramos moi típicos, xa, a cousa evolucionou, en algunha que fixemos, pois aparecen a transición do arado romano ao tractor, no campo galego, por exemplo. Non era nada difícil pillar un carro de vacas, un paisano arando, outro tal, outro cas ovellas, ou isto era o que se vía. O raro é, precisamente, recordo que para facer a toma do tractor tuvemos que andar buscando a ver onde había o tractor para facer o cambio de... Estaba, xusto, pillamos esa época de transición. Ese cara xa chegamos tarde, hubiérame gustado facelo antes, pero, bueno, empezamos con... Cando tiñamos algúns medios, porque xa se perdera bastante da tradición, bastante que sigue na mesma, perdéndose continuamente, pero, bueno, ahora vemos, polo menos, que hai moito máis interese que entonces por manter as tradicións, por manter a fala, o sea, o que nos... Daquelas, certamente, todo isto estaba, se non mal visto, incluso perseguido, era complicado. Ainda que tuvemos achegas, pois nos patrocinounos no tema do cine miúdo, patrocinounos varias veces a Caixa de Vigo, antes de que as fundiran todas, claro. E íbamos obtendo ingresos delas para as proyeccións e todo, gracias á obra social da Caixa de Vigo. Foi un dos premios que acadábamos en algúns festivales que había aquí en Galicia. Claro, este cine estaba pensado, era feito por galegos, por paisanos, para galegos tamén.
Entón, olha, íbamos co cine ambulante, pois metíamoslo tanto nunha panadería como nun bar, porque non había nin locales, a veces empezaba a haber aqueles teleclubs en algún sitio, pero outros non había. Entón, chegabas co proyector, mandabas a película contra, vamos, tamén a pantalla, por descontado, nun bar, nunha panadería, onde lle cadrara, o sea. E a xente volcábase con aquelo. Claro, ainda tardaron uns 10 anos en empezar a funcionar a televisión de Galicia. E ver xente falando galego era complicado. Había unha película, pero moi elitista, aquí, víala en Santiago, en Pontevedra, en salas tal. Películas parroquias, cocina ambulante, era unha novedade. E ali era onde nos facíamos as películas pensando un pouco neso. Ahora pasan 30, 40 anos, e, bueno, parece que collen un pouco máis de mérito, malia a escasa calidade que teñen algunhas delas, e esta é unha delas. Carlos, tenías unha pregunta. Falaxe aí un ratiño, non sei se me escoita. Sí. Falabas do domingo de Piñata, de que che parecía un ritual que estaba importado, querían entender desde aquel traste das Illas Canarias ou Sudamérica. Quería saber en que te baseas para decir eso. Se eu non te escoito moi ben, porque eu, por herdanza, así como herdei algunhas cousas boas, meu pai acabou xordo como unha tapia, con case 90 anos, eso sí. Pero non sei se me estaría dentro un pouco. Repito, senón de... No, dimo ti. Debo cho ti. Se decía que nunha das respostas a unha das preguntas que me foi de Roberto antes, falabas do domingo de Piñata, que che parecía un ritual importado, querían entender desde aquí atrás que falabas das Illas Canarias ou de Sudamérica. E quería saber en que te baseas para decir eso. Que comentaches que o domingo de Piñata parecíache que era algo importado de Canarias e pregunta en que te basas para decir eso. Pois verá, no caso de Cristimile de Gresande, houve aí bastante, aí tuvo moita importancia o fenómeno emigratorio. Aí houve xente que incluso fixeron escolas laicas ali, na ida e volta precisamente protagonizaron e foron os que trouxeron, eu creo que foron os que trouxeron a piñata de América. Non sei se antes iría a celebración da piñata de Canarias para América e logo de América veu para aquí, pero estes emigrantes o sea, estes galegos emigrantes en Argentina, cando viñeron aí polos anos 20, cando viñan as primeiras veces, cando fundaron as escolas e todo, foi cando empeza precisamente o fenómeno da piñata. E a piñata, a mí non me parece, porque vexo que alá se celebraba, non me parece unha cousa tradicional en xebre de aquí. Eu creo que veu de fora. En concreto, polo que eu vin neste caso, xa digo, eu dicía antes xa, eu isto pilleino para facer uns cuantos reportaxes, fixen o de Brandariz, pero non son entendido no asunto do Entroido de Galicia, menos aínda, vexo un pouco dali. Pero teño esa... Gostaríame que incluso alguén afundara máis no asunto, e eu se cadra mesmo, dentro de algún tempo mesmo, mandamos con a voltas aínda co da piñata de Cristimile Gresande, porque ali o alto dos xenerales non é unha mascarada, non é o alto dos xenerales, non é a guerra do Entroido, non. Ali é o domingo de piñata. E dentro do domingo de piñata, pois hai os xerais que interveñen, hai os vellos, a xente de oficios, o sermón, o sea, ten algunhas cousas en común cos outros, pero outras non. Por exemplo, dos oficios, eu só vin ali da comarca, e que a xente ponse cada un do seu oficio, oficios de arrastro que lle chaman, e un vai de ferreiro, outro de carpinteiro, outro de... O sea, cada un vai... Se se quere ridiculizando un pouco ese tipo de oficios que, quitando de labrego, os outros todos, pois non debían ter moi boa prensa. Bueno, os oficios conservas hoxe en día en Santiago da Riba, en Chantada, habíos en Salcedo, é un dos ritos típicos dentro deses ritos parodísticos como os sermóns, os testamentos do galo, do burro, os oficios, as foliadas, os enfrentamentos ritualizados. Cando preguntaba se temos datos históricos ou non, a ver, aquí tendemos sempre a intentar explicar de xeito local a orixe de... O Entroido cando naceu aquí? Isto é algo que se estende por toda Europa, é como... Cando naceu o cristianismo na parroquia de San Martín de Salcedo? Vamos a falar cando naceu. É un fenómeno cultural moi complexo, con moitas capas, moitas... Entón, é posible que os traxes incorporen estética pois, de xenerais, de guerras, pero a confrontación ritualizada a través de regueifos está moi antigua e é propia tamén dentro de outras cuestións. Bueno, se non tendes algunha pregunta máis, se non... Vamos a despedir e desesperar 5 minutos porque temos unha sorpresiña preparada e hai que preparala.
é absurdo que dicen, temos unha sorpresa preparada, hai que preparala, pero en Galicia as cousas son así. O sea, podo denunciar que o río está contaminado tirando lixo, son cousas que pasan, non? Dime, sí, Valentín. O de Arrabia, a vocación era San Eleuterio. Como se era? O santo, Sí. que presidía a ceremonia, San Eleuterio. Sí, era. San Pedro de Castro de Cámara. Sí, además, o cura xa non o quería facer. Cando non o fixemos, xo cura, bueno, entendedevos co sacristán. Xa, inda que o fixera en público, claro, era para meterlo nunha película, e iso parece que, dixo, a ver se vou ter problemas co obispado ou tal. Entón fixo o sacristán igualito que o facía o cura. E tiñan ainda tamén outro ritual, tamén coñen a imaxen que teñen ali dun San Pedro, que era o patrón da parroquia tamén, e con aquel poñanlla nun ombreiro, logo en riba da cabeza, e logo no outro ombreiro, a modo de casi de bendición tamén, o paisano que estaba un pouco palao, tiña unha enfermidade e tal, e logo coñen un pano e facíanlle dar 9 voltas de arredor, e tiñan que ir 9 días seguidos, eso xa se encargaba o sacristán, porque o cura 9 días non iba. Todas estas costumes perderonse, pero era rara unha parroquia que non tuvera, porque había bastantes capillas, santuarios, onde se mantiñan todos esta liturgia peculiar, porque certamente era peculiar de cada unha, que non sei, en outro sitio repetiríase, pero mantiñase, e a xente a máis quería moito neso. Ahora só funciona ben o Corpiño na nosa zona. Corpiño, o Faro, un pouco a Santa Isabel, e creo que xa para de contar. A pena de Francia algo, pero os outros todos xa perderon. O Corpiño, sei, porque se foi adaptando aos tempos, con cregos, ademais, que practican o exorcismo, entonces empezaron indo os tolos, pero era fundamental o diabólica posesión, o enmeigado, e agora vai xente con todo tipo de doencia. Non sei, ao mellor estamos falando de outro asunto que non ten moito que ver, pero, bueno, quero dicir que viña todo a conto das tradicións, do enxebre, do folclore, que se perdeu moitísimo, porque ademais había un desprecio total. Eu recordo de ir preguntando por aí ao principio, cando eu empecé, pola anos 70, a xente por... E todo o que fora antigo era así un desprecio. Esa cousa dos vellos, xa non querían nin falar, nin os vellos a veces. Eso que, un trataba de sonsacar as cousas escoitando outras historias, pero había un desprecio xeral. Por eso non é de extrañar que os paisanos non se identifican nunca cos antigos, sempre digan os mouros, sempre que ibas, esa cousa fixeron os mouros, aí tal, con un tono despectivo polas mámoas, polos castros, por todo aquilo que cheirara un pouco antigo, hasta un mosteiro relativamente recente, unha iglesia, eso din que se fixo cos cartos dos mouros, había un tesouro e tal, e fixeron os mouros, nunca dicían, esos foron os antigos, non. Aí non sei, algo debeu pasar, debeu ser que cando se superpuxo a religión católica a outros cultos dos antigos habitantes do país que eran pagás, pois os cregos arrimaron aí e foron tale hasta que enfrentaron os paisanos cos seus antepasados, non quedaron tranquilos. Esa debeu ser un pouco a historia. Esa é a teoría para que a tradición se fora perdendo. Bueno, se non hai preguntas, vamos de dar as grazas a Daniel González por traernos este documental, este testemunho tan valioso a nivel antropolóxico, e, bueno, agradecerte que estés con nós e convidarte a, se non te expresa, que te quedes no resto da xornada. Vale.